todas, ola a todos, benvidas e benvidos a un novo Speed Build. Pois desta vez vou facer unha casa familiar que ten 2 habitacións e 2 baños, 2 pisos, e pois decidime a facer este Speed Build porque debido ao 25 aniversario do lanzamento do Sims, do que ven sendo o Sims 1, pois fixeron bastantes actualizacións. Entón, por exemplo, as ventanas que vou utilizar, as portas, tamén que foi? Si, as baldosas do baño e máis o que poño na cociña, pois son todos contidos que se actualizaron esta semana. En concreto, creo que foi o martes, me parece. Entón, e tamén isto que estou poñendo agora, que é a cociña. Eso é, bueno, ese é o color básico co que ven, que é branco, pero ten moitos colores en tonos pastel, que están moi ben, pero bueno, dixen, para facer así unha para probar, imos ir cos tons básicos. Entón, pois esta é unha construción que está feita solo co xogo do Sims 4. Non quixen meter ningún pack. Tamén me apetecía facer unha así, porque ao final sempre tes un montón de cousas, pero bueno, ao final que sempre acabo utilizando as mesmas cousas, aínda que teña diferentes packs de expansión ou diferentes kits. Entón dixen, mira, tamén así é como un pequeno reto de construcción. Esa televisión que estou poñendo tamén é de un evento que houbo en Navidades, entón que podías, obter diferentes obxectos. Nese caso é unha televisión que parece un cuadro, despois tamén os coxíns que poño no sofá, pois tamén son dese evento. E nada, pois a verdade non teño así moito máis que dicir acerca desta construcción, é unha casiña moi simple, xa vedes. Apetecíame, pois iso, facelo solo co xogo base para intentar rebuscar así as cousas que ao final sempre che quedan aí olvidadas. E ao final tamén pois acabou sendo así un pouco, sin querelo, como en tonos marróns e verdes. Xa vedes que ao final, poño aí tamén algo beige, tal, e a cociña é de color blanco, porque tamén o color verde, que hai, claro, que eso tamén é algo que ten un problema o xogo base, que os colores, pois, ao mellor, claro, esos dous sofás, como eran o mesmo sofá, son verde, é o mesmo verde, pero despois un verde da cociña non che cadra co verde dos mobles, o sea, eso pasa moito, é como tes azul, pero 4 tonos de azul que non cadran unhas cosas con outras. Claro, pois isto vai ser unha casa con uns pais, un matrimonio, ou non matrimonio, non sei, tanto me ten, e máis 2 fillos. Ou fillas ou filles, tamén tanto me ten. Estou poñendo na cociña, tanto ao azulexo da parede como o do chan tamén son novos. Non son iguais, si que me dá un pouco de pena, porque gustaríame que fora todo así un pouco máis uniforme, pero bueno, non pasa nada. Por onde ia? Sí, pois eso, con 2 fillos pequenos. Esos cadros tamén son novos. Tamén había unha cheminea, pero bueno, non me parecía así que lle quedara moi ben aquí a cheminea. Preferín poñer aí máis ventás e deixala para outro momento. E tamén hai unha alfombra e unhas columnas. Pero as columnas tampouco, non usei nin unha cousa nin a outra. Pero a verdade, ese xogo de cadros está moi ben porque ten así como personaxes dos diferentes packs de expansión. Está moi ben, porque xa así algo no xogo base, porque así que facía falta, sin ser eu aquí unha experta tampouco no Sims, facía falta máis arte. E que non fora caro, claro, porque, basas un poquinho cos prezos. Con dicirvos que o papel higiénico costa 50 euros, mi madriña. Que aquí a paso que imos, dentro de pouco, non sei que dicirvos, na vida real. Vale, entón, pois era uns pais cos 2 fillos. Quería poñer cunas para que foran bebés, por iso puxen tamén ese sitio con esa valla como que fora un recinto para xogar, pero resulta que no xogo base non hai cambiador. O sea, hai eso solo o cambiador de pañales, solo tes si é co xogo co pack de expansión
crecendo en familia. Que eu teño, pero eso, quería que fora solo do xogo base, entón foi como, bueno, nada, puxen as cunas, tal, estaba aí mirando, e ao final acabei poñendo dúas camas en vez das cunas. Ves que claro, pensaba que aparecía, pero non. Entón dixe, nada, comprometínme, vai ser solo do xogo base, pois xogo base. E ao final, pois, acabei sacando esa valla e tal, porque, bueno, se non era cos bebés, pois tampouco me tiña moito chiste, porque cos infantes tamén poden baixar escaleiras. Tardan unha eternidade, pero poden. E nada, puxen así, bueno, decoración básica, con todo o que había no xogo base e tal, que a verdad para infantes e para bebés hai así bastantes cousas. Igualmente puxen toallitas e pañais e, bueno, cueiros, como se di en galego. E despois ese espazo utilicei-no pois así un pouco como sitio de habilidades. Pois hai, pois eso, un sillón, unha mesa de xadrez, unha guitarra e un caballete para pintar. E pouco máis, bueno, eso xa dos mobles e todo, a maioría é así marrón e verde, surxiu así. As ventás e iso deixeno en tons blancos, pero bueno, tamén ven todo dos mesmos tons pastel, hai azul, amarelo, verde e rosa. E nada, pois para a parte de atrás poñolle un patio moi simple. Pensaran poñer unha piscina, pero bueno, tal, ao final dixen, bueno, igual. A maioría da xente non ten piscina, isto non é Estados Unidos. Entón, pois nada, unha barbacoa, que iso para facer churrasquiños tamén, uns árboles de decoración e despois unha silla para sentarse para desfrutar do verán. E nada, a verdade xa falta pouco para que remate, pero bueno, xa vedes, é unha casa moi sinxela, aí quería poñer como un espazo un pouco máis de cociña, pero ao final dixen, mira, é igual, queda así ben, e aquí está a nosa casiña. Espero que vos gustara. Chao!